Boas estresadas, volvemos unha vez máis con a nova palabra do noso diccionario. Esta semana toca coa F, sí, de frustración. Como xa vides sabendo, gústanos mirar na RAE o que di sobre frustración. E di, sustantivo, acción de frustrar ou frustrarse. E ti quedaste? Ah, sí, xa me quedou moito máis claro. Entón, se nos queremos enterar de algo, vamos a buscar o verbo frustrar. Privar a alguén dunha satisfacción. Non so que estamos a falar é dunha emoción que aparece cando non conseguimos o que queremos. E que pasa entonces? Que nos anoxamos. Por lo tanto, a frustración é unha emoción desagradable que non nos fai sentir ben. Pero tamén temos que entender que non todo neste mundo vai a ser como nos queremos. Non todo vai a ser xusto. Esta emoción manifestase coa rabia, o enfado, o malestar. E todo xunto manifestase con decepción sumado coa ira. E fai esta bomba, en plan... E por que nace a frustración? É unha reacción inconsciente que temos ante obstáculos ou resultados que simplemente non esperábamos. E por qué? Porque temos unha baixa capacidade de saber esperar. Como todas as emocións, a frustración tamén é necesaria para saber adaptarse á vida. Pero que pasa? Cando hai unha reacción desproporcionada, aí sí que podemos ter un problema. Como cando rompemos o mando da Play, rompemos unha tele, tiramos a Play ao chan, etc. E sí, ejemplos verídicos. Por iso, temos que saber que non podemos controlar o que nos rodea, pero sí como nos expresamos. As nosas reaccións. Pero ven a parte na que me decides, sí, Alberto, todo genial, pero a min dime como podo controlar a frustración. Bueno, primeiro, temos que entender que a perfección non existe. Ademais, tamén temos que entender que non podemos controlar todo o que nos rodea e deberemos traballar a nosa autoestima para así non autolesionarnos. Non físicamente, me estou referindo, por exemplo, se suspendes un examen, non te rayes, simplemente pensa que podeches ter un mal día ou que hai que estudiar un chisquiño máis. Nada máis. Bueno, volvemos para a seguinte vez coa próxima letra do noso diccionario. Chao!